Veña, vamos a falar sobre neurodivergencias hoxe. A ver se non me paso dos límites acotados que me puxeron para non ser neurodiverxente hoxe. Primeiro, vamos a falar con un enfoque neuroafirmativo das neurodivergencias. Algún xa sabe o que son as neurodivergencias? Sí, unha ideíña hai. Ben, entonces empezamos con bo pé. Mirade, cando falamos dun enfoque neuroafirmativo é porque somos moitos os profesionais que nos dedicamos, bueno, á intervención ou á valoración dos diagnósticos do neurodesenvolvemento, vale? E moitos de nós pensamos en que hai bueno, un maltrato, vamos a decirlo así, en nomenclaturas, vale, na forma de falar sobre como procesan os cerebros. Gustaronme moito os vosos profes na última sesión que tivemos, que me dixeron que cando acabábamos as charlas todos pensaban que tiñan algo de neurodiverxentes. Vale? Así que trátase un pouco tamén de facelo entre vós. Sí? Bien, vamos a falar de dúas cousas principales, vale? Na maioría das veces, ou na nomenclatura clínica, chámanse trastornos do neurodesenvolvemento, vale? Cando falamos de trastornos do neurodesenvolvemento, falamos de dislexia, TDAH, autismo, vale? Ou TEA, que é o trastorno do espectro autista, vale? Pódese chamar de todas esas formas. E hai algúns máis, en torno á comunicación social, a linguaxe e máis alteracións da aprendizaxe, vale? A min non me gustou nunca chamarlle trastornos. E este ano estou de noraboa porque a comunidade internacional médica puxose de acordo, especialmente para o autismo, en poñerlle a palabra diante de condición. Para min aínda sería moito mellor chamarlle identidades, vale? Son formas distintas de procesar, ver, entender e comprender o mundo, pero nunca son un trastorno, vale? Eu conto sempre unha anécdota de un rapaz que tiven, hoxe xa é un trenteañero, que devolvemos o seu diagnóstico de TDAH, entón tiña que ir ao neuropediatra, ¿no? A decirlle, mira, pois sí, poño o cuño, eres TDAH, ¿no? Ele estaba moi de acordo comigo en todo. Carla, isto é o que me pasa, tes razón, veña, vamos, sí, son inatento, impulsivo, non me dou concentrado, estudio pero non saco boas notas, a veces tampouco estudio porque procrastino. E chegou, era pequeniño aí, tiña 10 aniños. Chegou á consulta do seu neuropediatra, volveu de volta e estaba todo enfadado comigo. E díxome, non che vou a perdonar nunca. E digo eu, pero como pode ser se ti estabas de acordo comigo en que todo iba a sair ben e que estabas de acordo co TDAH? E eu, ti non me dixeches unha cousa. E eu, que? Sí, sí, eso do déficit de atención moi ben, incluso a hiperactividade tamén moi ben, pero ti non me dixeches que estaba trastornado. E dixen, eu, tes razón. Porque atribuirlle a palabra trastorno diante sona mal, se ou non. Porque ten unha etiqueta que pode moito. Cando falamos de trastornados, falamos de xente demente, loca, que ten manías, que ten un montón de cousas que se forman raro, friki e todo o que poidamos decir socialmente, ¿no? E ele impactoume sempre. A partir dese momento expliquei sempre a palabra trastorno alá onde fun, vale? Non son unha enfermidade, co cal non teñen cura. Nacen contigo e acompáñante durante toda a vida e evolucionan contigo. Por eso moitos, e deso a velo en varias diapositivas, hai un movimento moi grande, non só somos os profesionais que pensamos sobre isto, senón que agora as persoas que son neurodiverxentes e están diagnosticadas con trastornos do neurodesenvolvemento, teñen voz. E son eles que nos explican como son os trastornos. Moitos fan investigación sobre isto e vimos ver a moitos deles, e moitos do panorama galego para que penséis que en Galicia tamén se fan cousas moi chulas, vale? Así que vamos a falar de identidades nós, vale? Outra cousa é inclusión versus respeto e enriquecemento. Que eu os digo, se son pedagoga, estou en contra da inclusión, especialmente da inclusión educativa. Sona mal, non? Así de entrada. Sí. Si, como nos van a incluir nunha cousa que nos pertenece por dereito? En galego temos unha frase moi bonita que é de seu ou é de meu, non? Como me van a incluir en algo que xa me corresponde? Teño razón ou non? Entonces, en vez de falar de inclusión, que o contrario sería exclusión, porque non falamos de respetar, de comprender, ¿no? De identificar e de acompañar. ¿Mm?
Así que estamos nun momento de cambio, de revolución. Aos profes falolles de revolución educativa, pero a vos vou a falar de revolución social. É un momento crisposo, eh? As persoas con neurodiverxencias, estamos un pouco crispadas e están un pouco crispadas con todo o que ven de atrás, vale? Que vos vou ir contando pouquiño a pouco. Pero en realidade, cando alguén é diagnosticado con unha etiqueta deste estilo, sempre intentamos cambiar ou que se adapte á norma máis habitual. En realidade, por esa cultura do capacitismo, que ademais desde nenos nos enseñan moi rápido, ¿no? Apréndese a falar a unha determinada idade, a ler a unha determinada idade e a facer logaritmos a unha determinada idade. Bueno, pois os cerebros procesan a información moi distinta, vale? De moitas formas. Así que a miña misión hoxe é sensibilizarvos ou que podades comprender un pouquiño todo isto, vale? Se hai persoas neurodiverxentes na sala, eu levanto a man porque son unha, e xa vos explicarei cal. Se hai persoas neurodiverxentes na sala e queren compartir algo, decir algo, poden, vale? E se se sinten ofendidas por algo, aunque non queiran decir que son neurodiverxentes, tamén poden facelo, vale? Por algo do que diga, por algo do que explique. Vale, vamos co TDAH. Este é o máis famoso, si ou non? Seguramente, se non hai ningún na sala, que é moi probable que sí, coñezades algún amigo, algún familiar que teña trastorno por déficit de atención e hiperactividade, vale? Vamos a falar do mal nombre. Primeiro, que ter déficit de atención non é non ter atención. Algún colega que teñades que non ten atención para algunhas cousas, pero para outras parece que ten atención selectiva e pode prestar atención durante moito tempo a algunha cousa. Sí? Vemos a cabeza? Vale. Pois non é non ter atención, é non poder utilizala cando ti queres, no momento que ti queres e da maneira que ti queres. Vale? A mí sempre me gusta decir que os cerebros son como unha gran cociña. En Galicia as cociñas na casa son unha cousa moi importante, porque é onde se move todo o cotarro. Si ou non? Unha casa sin cociña non é o mismo. É como a cociña, é como a inteligencia, vale? A capacidade intelectual que podemos ter ou como nos defendemos. O cerebro de moitos TDAH ten unha cociña perfecta, é dicir, ter neurodiversidade non implica non ter inteligencia. De feito, moitos deles están na media ou por encima da media da capacidade intelectual. Pódense dar con discapacidade, vale? Pero é certo que a gran maioría da prevalencia é xente intelixente, vale? Así que primeira barrera desmontada, que pensan diferentes, é verdad, pero intelixentes. Moitos incluso teñen a cociña doméstica, full equip, vale? É unha cociña desas supersónicas. E a atención é esa bombilla que tedes aí, vale? Se a unha cociña, aunque sexa moi domótica e estea super equipada, a atención desa bombilla funciona a medias ou está apagada, como creedes que funciona esa cociña? Mal, non? Regular. Polo menos non ver o que estás facendo, complícase, vale? Pois ese é un pouco que lles pasa na atención as persoas que teñen déficit de atención, vale? Que non manexan ese foco atencional sempre que queren e da maneira que queren, especialmente cando unha tarea é tediosa ou aburrida. Principalmente porque esa bombilla aliméntanse de dous neurotransmisores principales, de moitas cousas, pero eses principales, que se chaman dopamina e noradrenalina. Moitas veces compénsase con fármacos, pero co que se compensa millor de forma natural é ca motivación. Unha persoa con motivación fai as cousas por aquí. Algo que non lle motiva, faino por aquí. Pensades en cousas que vos coste un pouco máis e a que non as facemos igual, non? Vale, alguén con TDAH pasa isto. Algo que lle gusta, é moi capaz, incluso ten unha cousa que se chama hiperfoco, vai a full, vale? E cando algo non lle gusta, hai algo que lle impide focalizarse. E el fai así ou ela, vale? Pero a atención fai chin, e volve, e vai chin, e deixa entrar todos os distractores, non só externos, Con que pensades que se pode distraer un TDAH na aula? Va, que esa pregunta é fácil. Con cualquier cosa, é verdad. Ca botella que tengo ao lado, con lápiz, co compañero que fala, co profe monótono, con 20.000 cousas, vale? Pero non só se distrae con eso. Sabedes con que máis se distrae? Moi ben. Hai outros distractores que son os internos, que son os pensamentos, vale? E nunha persoa con déficit de atención, eses pensamentos poden ir de moitas formas. A mí sempre me gusta pensar, aí onde tedes ese Ferrari con volante de bici, con frenos de bici, sempre me gusta pensar que imaginádevos que como se procesan os pensamentos é como unha gran pantalla de plasma, vale? Na que pasamos
como quen cambia a televisión, vale? A primeira, a segunda, a galega, a Antena 3, incluso hai mentes moi ordenadiñas que poden sacar a lista de programación, o que vai vir despois, incluso hai nas que teñen teleteste todo como antes, vale? E sacan que vai a pasar, que non vai a pasar, e hasta aí. E despois hai outras mentes, como a miña, eu teño que reconocer que a miña funciona así, que a ver en ese pantallón de aí abaixo e ven en streaming, vale? Entonces tes el ranking de los 10 y lo que viene próximamente. En moitas pantallitas abertas á vez, ¿no? Eu sempre digo que cando estaba na clase de biología, se a profesora decía, es que el planeta azul, a miña mente facía, porque has visto Avatar? Todo isto de aquí, ¿no? E os próximos 10 que che van a gustar e o ranking do que ven primeiro. En realidad chamase multipantalla ou multifoco, vale? Existe. É moi guai cando dominas, pero cando eres chiquitín tes eso de aí arriba. Unha mente de Ferrari co volante un tractor, vale? Ou caso frenos dunha bicicleta. Entonces, organizar o pensamento aí é moi difícil. Cando van crecendo e van formando esa capacidade de ter sosiego e o que lle chaman as funcións ejecutivas, que é esa capacidade de organizarnos, planificarnos e prever, somos máis capaces de facer ese control e son moi bons en decir alternativas de ideas, en gestionar equipos, vale, en buscar solucións, é unha parte fuerte, o que pasa que necesita entrenamento. E hai algúns que isto ademais non aparece nos manuales, si nos graban e buscan isto en algún sitio van dicir esta é a cajita en blanco. Algúns teñen a capacidade, incluso algúns teñen as dúas, pero algúns e algunhas teñen a capacidade de que cando algo non lles interesa moito fan o plof e non pensan en nada. Tedes habilidade de non pensar en nada? Algúns sí. Isto non implica que sea deste TDAH, vale? Os síntomas do neurodesenvolvemento son comuns á especie humana, vale? Contóvolo despois eso. Esa cajita en blanco é maravillosa. De feito, moitos van a terapia para poder parar os seus pensamentos. Sí ou non? Moitos van a terapia para poder desestresarse, facer mindfulness, meditación, un montón de cousas. Os budistas levan perseguindo desde hai centos de anos, vale? Eles teñeno de forma innata, o que pasa que hasta que madura o seu procesamento cerebral, esa cajita en blanco é un pouco puñetera. É esa na que o profe está dando a brasa, ti marchas á cajita en blanco e che di, continúa donde estábamos leyendo. E fas, madre de Dios. Outra cousa que caracteriza un TDAH, vale? Ou como pensa unha persoa con TDAH, é esa cousa que se chama memoria de traballo. Algúnas veces son despistados e olvídanse as cousas. Se conocedes algún, sabrédelo, vale? Non é un problema de memoria, vale? É como, imaginadevos que nesas alacenas hai un archivador como ese que vos puxen aí, vale? Ese archivador é o que garda información, retena, axuda a manipulala e a escupila nun examen, vale? Que pasa? Que a cousa encargada ou a habilidade encargada de meter a información no cerebro, é dicir, nesa alacena e de sacala, é a atención. É a encargada de ir alí, sacala e poñela. Que pasa? Que a veces se bloquea, de feito, eso pasanos a todos, vale? Solo que é un TDAH con moita máis intensidade. Entonces vai a ese caixón, vale? Abre e imaginadevos que a profe lle pregunta cales son os organismos unicelulares, pero el de entrada ten os pluricelulares e aí se encasqueta nos pluricelulares e pon a contestación de pluricelulares en vez de unicelulares, vale? Ou a atención tiña que abrir ese caixón, pero en vez de abrir ese, polo medio encontrou algunha outra cousa e foise a outro sitio, vale? Hai moitos memes de TDAH no que alguén vai a ordenar o cuarto e no medio atópase con algo polo calquera cousa e acaba facendo o que non tiña que facer en vez de ordenar o cuarto, ou iba a estudiar e ponse a ordenar o cuarto, vale? Outra cousa que lle sucede é impulsividade. Sabedes o que é impulsividade? Que definiríades como alguén impulsivo ou un acto impulsivo? Pensade que é fácil. Exacto. Poden decir algo, ¿no? Sin pensar as consecuencias. Ou poden facer unha acción sin pensar as consecuencias, vale? É dicir, de feito, cando son chiquitines, hai un criterio, ¿no? Que antes chamábaselle síntoma, que era o de que non atendían aos peligros, ¿no? E que se expoñían a peligros por non pensar, ¿no? Non solamente son as accións, sino tamén o de facer comentarios inapropiados nun momento determinado, ¿no? E que, ademais, fano sin querer. Entonces, cando se fai sin querer, que entra? Un sentimento de culpa. Moi bien.
Ese é o que fai esa procrastinación que temos aí abaixo, que é ese reloxo. Todos procrastinamos, especialmente o que non nos gusta. Quen non estudiou un exame un día antes, ou horas antes, ou nin eso. Que pasa con... Que diferencia hai? Eu sempre lle digo a todo o mundo. Que diferencia hai entre procrastinar e ser vago? Que creedes que hai de diferencia? Esa non é fácil. Vale. Ambos deixan a cousa para despois, vale? E o vago pode nin tan siquiera nin deixala para despois, tomar a decisión consciente de non facela, non? Alguén vago, cando os resultados non son os adecuados ou as consecuencias dañe un pouco igual, vale? É unha decisión consciente e dache un pouco igual. Cando procrastinas, vou facer isto despois, pero vou enredar nesto porque teño que facer non sei que, pero isto vaime dar tempo. Hoxe pasoume ca presentación, José é testigo deso. E cando te enfrentas ao reto xa, é tarde, sabes que poderías facer moito mellor aínda, vale? E sínteste culpable. Esa é a diferencia. Vale? Entre ser vago, que actitudinalmente ou conductualmente parece o mismo, vale? Pero emocionalmente non é o mismo. Vale. Vamos a pensar un pelín en que non é unha falta de atención, sino que é estar atento a todo interesante á vez, vale? Vamos a ver cantos usos se vos ocurren, vale? Cronometrado de reloj, vou polo móvil que non o saquei. Cantos usos se vos ocurren de unha cuchara en 10 segundos? Estades listos? Vou preguntar algúns, Preparados? Listos? Ya. Contade cantos levades, vale? Listos? Cantos tedes? Algún, ningún. Venga, va. Aparte de comer la sopa. Venga, 4. Muy bien. Más. No, en serio, non pode ser. Mirade, os TDAH suelen pensar moi rápido. Isto é real, vale? É unha proba de valoración diagnóstica que facemos moitísimas veces. É certo que ahora é baixo presión, estades aquí, estamos en contexto, e non van a salir tantas, vale? Pero unha persoa de mente rápida, destas impulsivas, saca el ranking de los 10 a nivel supersónico, que pasa que non sempre ten control. E pode sacar todas esas alternativas, ¿no? Aí tedes a Billie Eilish que decía eso de mi cabeza nunca se apaga e por eso creo que creo música que nadie máis podría imaginar. Vale. Moitos é certo que non todo o mundo se centra nas artes, vale? Ou en pensamentos creativos, e tampouco quere decir que sea un criterio diagnóstico, non todos os TDAH son creativos, pero é certo que suelen ter unha mente rápida. Perdón. Pensade, listos, cantas imágenes podedes recordar en 1, 2, 3? ¿Cuántas? Difícil, Esa capacidade de expandir estímulos é o que lles pasa a eles nunha operación matemática de números combinados, resolvendo un logaritmo, etcétera, etcétera, vale? Aquí tedes un galego con TDAH, que ademais traio con moito orgullo, porque é o presidente de INGADA, que é o Instituto Galego do TDAH para todo Galicia, do cal son membro e son formadora con eles desde hai moitos anos para a consellería. E eu non sei se o coñecedes. Coñecédelo? Bueno, pois a partir de hoxe espero que sí. Sal moito en prensa, vale? Mirade, é un xenetista, é o primeiro xenetista en España e un dos primeiros do mundo. Cando el decidiu estudiar xenética ou convertirse nun doctor especializado en xenética, non existía en España. Co cal túvose que artellar para poder, buscar a maneira de que alguén o financiara para poder estudiar xenética. Hoxe en Galicia temos un instituto de xenómica que el preside e que é dos únicos do mundo e o único en toda España, de esa maneira. É dicir, para que vos fagades unha idea con algo que se pode facer. Cando hai enfermedades xenéticas ten un montón de investigacións, sobre o cancro, sobre neurodiversencias, sobre autismo, sobre consanguinidade en Galicia.
un montón de estudios. E, ademais, moitas formas de estudios xenéticos que ele empezou e que hoxe, bueno, pois que foi pionero no mundo. Vale? Iba pa farero, eso podo contalo porque o contou el nunha conferencia. Iba pa farero porque a súa familia era familia de fareros. E seus irmáns son fareros e el, bueno, non era moi bo estudiante. Vale, hoxe ten TDAH, el confirma que ten TDAH e que gracias ao TDAH e esa forma expansiva de estudiar, de feito é moi simpático velo, eso que di aí de moitas ventanas no ordenador é verídico. Si te sentas ao seu lado nunha conferencia ou en calquer sitio, ou cando está facendo calquer cousa, está co ordenador aberto e 30.000 pantallas abertas á vez. E sabe o que ten en cada unha das pantallas. É certo que o seu cerebro é deses de cociña domótica, vale? Que tamén hai que contar. Que vos iba a contar. Para que vos fagades unha idea, un instituto de xenómica, que beneficios ten? Pois imaginadevos, calquer persoa en Galicia que teña unha alteración xenética pode facerse un estudio xenético de forma gratuita, ele e a súa familia, sempre cando haxa criterios para facelo, e, por exemplo, pois decidir bueno, pois que a súa descendencia non teña esa enfermedade xenética. Vale? Eso nin en Madrid se pode facer. Vale. Algúnha pregunta sobre o TDAH antes de pasar ao TEA, que é máis complexo? Encaixa vos todo? Sí? E despois de aquí pensando que iba deste TDAH todos, ou que? Pensade en algún despiste que tuverades algunha vez que dixerades, buah, igual por esto me poñen a etiqueta, Sí? Hai algún? Todos os temos. Antes, cando vos decía, vos explicar como vos podedes sentir identificados. É certo que as características que hai no neurodesenvolvemento ou nas identidades neurodiverxentes son común aos humanos, vale? É dicir, todos somos inatentos. E na infancia, máis, vale? E na adolescencia, máis aínda, porque esa cociña que vos dixen estaba en obras, co cal, que a cociña en obras, vale? Pero eso non quere decir que non se poda convertir en algo que nos condicione. Por exemplo, mirad, en medicina, isto faise en general, Antes de que existiran as PCR e viñera o coronavirus, cando íbamos ao médico e lle decíamos teño mocos e malestar general. Que nos decía o médico? Que tes que? Un catarro, ¿no? Un resfriado. Pero dali a 2 días ibas e decías, teño mocos, pero xa non son capaz de respirar ben, teño fiebre maior de 37,5, maior de 38, no? E sigo tendo moitísimo malestar general. Que nos decía? Que tiñamos que? Gripe, no? Non sabemos aínda se era gripe A, gripe B, COVID, porque non nos pasaban PCR, pero tiñamos gripe. Mirade, os mocos son como a atención, son funcionales, témolos todos. Os 365 días do ano temos mocos, sí ou non? E teñen unha función vital, ¿no? Que os microbios e as bacterias non nos vayan polo noso organismo e se queden aí pegadas a eles. A inatención ou ser despistados tamén ten unha función vital para o cerebro, A veces desconectar, non petar, vale? Que pasa? Que se son demasiados mocos, que nos pasa? Que podemos ter unha infección respiratoria, sí ou non? Son incómodos. Pois se temos moita inatención, que pasa? Que incómoda, moi incómoda, porque nos estamos sempre tendo que facer estrategias de compensación e de sobreesforzo para non olvidarnos, para non esquecernos, ¿no? E, ademais, moita xente non o comprende porque parece conducta. Resulta que as neurodiverxencias, pero o TDAH en especial, teñen síntomas que por manifestalos penalízannos, ¿no? Un tío que fala moito na clase, parte. Un tío que se levanta moito na clase, parte. Un tío que fala cando non ten que falar, parte. Vedelo. En realidad son síntomas do propio TDAH. Entón, é certo que son señalados para manifestar os síntomas. Eso non pasa en calquera outra cousa, Dadevos conta. Pensade en calquera outra patoloxía ou algunha condición que nos pase sin que teña por que ser enfermidade e non se castiga de esa maneira, vale? O TDAH ten unha sintomatoloxía, unha identidade, como a mí me gusta chamarlle, que é moi penalizada moitas veces. Entonces, que creedes que lle pasa á maioría de TDAHs cando teñen experiencias
educativas, sociales, deste estilo. Aí está, problemas emocionales. Acaba generando un impacto na súa autocomplacencia, no seu autoconcepto, no? Na súa autoestima, na capacidade de arriesgarse. Imos co autismo, entón? Sí? Vale. Mirade, tedes aí un emoji, ¿no? Que poñía yo tengo autismo e que o tachei por un yo soy autista. Sabedes por qué? Muy bien. A maioría da comunidade autista en este momento, que ademais está poñendo voz, están salindo moitos, non só testimonios, sino investigacións, proxectos, o sea, un momento de revolución social moi bonita. Deciron, como que tengo autismo? Que parece que tengo e que se pode quitar, ¿no? Forma parte de mí. Forma parte de mi identidade, de mi conciencia, de mi forma de entender el mundo, de velo, de crealo e de expresarme nel, vale? Por eso a maioría ahora apostan por decir o de soy autista, vale? Ou son autista. Hai moitísimos mitos e lendas ao rededor da etiqueta do espectro autista. Quizás é unha das etiquetas con máis peso. Mirade, é antes que a do TDAH e ten un bagaje histórico bastante potente, especialmente a nivel clínico e de investigación, pero resulta que é unha etiqueta con moitísimos prexuicios. De feito, cando temos que facer unha devolución diagnóstica, é ca etiqueta que máis tempo lles damos ás familias, polo menos nos equipos nos que eu traballo, preparamos as familias moito para que teñan esa devolución diagnóstica e para que sea o momento adecuado. E as persoas que o reciben tamén, vale? Así como a dislexia ou o TDAH encaixase millor, parece que non é tan grave. A que sí? Non tedes esa sensación de que así dito parece que os outros dous non son tan graves e que este sí? Cando decimos autista, que nos ven á cabeza? Hai dous principales, É dicir, un neno pequeno que non fala, que se balancea e que está nun rincón, sí? Vale, e o outro sigue sendo chico, E o outro chico, estilo de Good Doctor, aspergiano, que fala como un robot, que é superinteligente e fai cálculos matemáticos no aire. Vale, son os dous estereotipos que temos principalmente do autismo. Entonces, que sepades que a gran maioría non son así. Para empezar, que falamos de espectro porque hai millóns de combinacións, vale, de formulacións de identidades do espectro autista, vale? Co cal hai tantos autistas ou tantas formas de autismo como tantas persoas de autismo. Tamén pasa no TDAH e tamén pasa na dislexia, vale? Pero quizás sexa do que máis haxa mitos, así que pídovos que me preguntedes todos os que pensades. Eu aquí trouxen uns poucos, vale, pero hai moitísimos. E calquer pregunta que fagades non vai a ser de decir, pois igual non pregunto isto. O sea, que pensedes que a gran maioría, non sei, podo vos contar anécdotas de todo, vale? Eu teño familias de médicos que cando demos a devolución de espectro autista díxenme, non me imaginaba que el autismo era isto, vale? O sea que podes facer calquer pregunta. Unha delas é que teñen intereses restringidos. Vedes que eu aí puxen eso de intereses profundos e especializados. É certo, a maioría de persoas do espectro autista teñen uns intereses moi potentes. Todos temos hobbies ou aficións, sí ou non? Aquí volve a ser o mismo, é a magnitud, a intensidade con que se dá, vale? É dicir, o seu hiperfoco nesas cousas que lles molan e que lles interesan é brutal, co cal poden desarrollar ideas moi complejas alrededor delas, vale? Un estilo comunicativo e interactivo diverxente. Que queredes que quere decir eso? Primeiro, hai un mito que di que as persoas autistas non lle gusta relacionarse cos demais. Que pensades disto? Que é algo que sí, que se socialmente é algo que podemos decir? Aí ya me dicen, no. Vale, sí, non é verdad. Hai autistas que non lles gusta relacionarse e tamén hai a neurobásicos que non lles gusta relacionarse. Non é un criterio diagnóstico como tal. A maioría gozan
da interacción social e de estar con outros e de ter amigos e de estar rodeado de xente. Eso non quita que as interaccións que a maioría temos sean as mellores para eles, non? Son selectivos, digámoslo así, vale? Teñen sensibilidades sensoriales divergentes, que son os que en diagnóstico se chaman hipersensibilidades. Sabedes o que son as hipersensibilidades? Más ou menos? Vale, estas vou a enseñar, vale? Teñen unhos receptores de sentidos, a maioría, moi por encima da media, vale? Vamos a falar de generalidades, porque eu xa vos dixen, que cada persoa de neurodesarrollo é única, e non todos cumplen todos os criterios así tal cual, e a miña misión hoxe é contarvos cousas un pouco máis fora da línea, vale? O que son máis menos comuns para que vos impacte un pelín máis. Eso non quere decir que todos os autistas se comporten desta mesma maneira, vale? Pero teñen unha sensibilidade auditiva, táctil, visual, olfativa, vale? Moi por encima da media, son como Spider-Man. É dicir, poden escoitar ruídos onde outros non os identificamos. Por exemplo, escoitar a electricidade pasar polos cables, escoitar o teu latido do corazón, escoitar como respira alguén ao fondo da clase, todo á vez. Mirade, teño un papá adulto que ele sempre me deixa contar as súas anécdotas. Vive nun primeiro, vale? E no terceiro do seu edificio, que ademais era un edificio familiar, había unha gotera, pero nadie a encontraba. El, de noite, no primeiro piso, escoitaba unha gotera que era finita, non pensedes un chorro, non, unha gotera. E dicía, hai unha gotera, chamou fontanero, a gotera non había. Chamou outro fontanero, non encontraban a gotera, hasta que dixo un colega, tes que vir comigo, que hai unha gotera. E había unha gotera. O sea, que imaginadevos escoitar desa intensidade, ¿no? De esa maneira todos os días. A roupa que lles toca no corpo, o tacto de certas cousas, o tacto dos alimentos na boca, é con unha intensidade moitísimo maior, vale? Teñen hipersensibilidades e a veces tamén teñen hiposensibilidades, é dicir, non perciben estímulos sensoriales igual que a nós, como por exemplo o frío e o calor, vale? A veces van por aí en manga corta porque non teñen frío, pero fora fai menos 4 grados. Vale, bueno, igual con menos 4, un pouco de xeadiña sí que anotan, pero... Entonces, como esa sensación pues, de sede ou de estar saciados, vale? Hai unha introspección, que é como se chama, que teñen uns receptores diferentes. Axustalos todo o tempo é complicado. Outro é un enfoque profundo no detalle. Ese ímolo a ver tamén con algo gráfico, vale? Mentras a maioría das persoas podemos ver os contextos globais, eles céntranse nun detalle. Co cal, eles e elas, nun detalle. Co cal, complícase. Para mirar un cuadro son xeniales, pero para comprender un contexto general que creedes como son, con dificultade, sí ou non? E teñen necesidade de rutinas predecibles. Isto pásanos a todos, o que pasa que eles son un pelín máis inflexibles nas rutinas do día a día e nos cambios que van a aparecer, vale? Para eso a moitos deles e delas lles gusta que todo este máis ou menos cun mismo equilibrio, cun mismo orden, vale? Por eso, se alguén ten un amigo ou amiga autista, vai entender cando chegades tarde ou lle cambiades os planes en último momento, que se vai a cabrear un montón, ou aunque non vos lo diga, que sepades que está cabreado. Vale. Esto de aquí vai con, bueno, outras etiquetas que eles teñen que un pouco borralas, vale? Hai unha chica que ademais foi coterapeuta con nós, que ten unha frase moi bonita que di, nos faltan las acotaciones del narrador. Cando están nunha conversación, os demais podemos facer unha lectura do que está pasando. Eu podo ler se estades atentos, se hai alguén que non, se hai alguén que lle entusiasma ou se hai alguén que ten idea, aunque non digades unha sola palabra. Como o sei? Pola vosa expresión, sí ou non? Pola vosa actitude corporal, por un montón de cousas que interpretamos cando estamos comunicando. Estas son as acotacións do narrador, ¿no? Cando hai unha obra de teatro e o narrador di Caperucita está acojonada porque non sabe por onde viene el lobo. A eles faltan esas acotacións, co cales interpretar toda a interacción social moitas veces é super complicado e teñen que facer un gran sobreesforzo para interpretar certas acotacións e trasladalas a outros contextos, vale? É como unha obra de teatro sen as acotacións do narrador.
Hiperempatía. Unha das mitos e lendas falsas ou bulos sobre o espectro autista é que non teñen empatía. Que pensades diso? Que non, que non. De feito, moitos deles teñen hiperempatía. É unha capacidade de poñerse no lugar do outro, mimetizando, sentindo dor como a propio. É certo que suelen ter, casi todos, isto non quere dicir que todos e todas, pero a maioría deles un gran sentimento de xusticia social, vale? A maioría son defensores de, bueno, pois de valores básicos que todo deberíamos de ter, como a igualdade, o respeto, a non contaminación ao planeta, etcétera, etcétera, etcétera. Poden facer eso, pero non preguntarlle que tal está a súa nai que leva 3 días que non lle fala. Entonces, non resonan igual emocionalmente, pero eso non quere decir que non teñan empatía. Emocións con maior intensidade. Sí. Dale, Pablo. Como se relacionarían eses dous últimos puntos? O tema da hiperempatía o mellor a falta das acotacións. Porque se eu penso desde a miña cabeza, diría que proceso empatía a través da comunicación non verbal moitas veces e deste tipo de cousas. Tal cual. É así, ademais, non? Esas acotacións do narrador dannos señales das cousas que non estamos dicindo ou que non vemos gráficamente como un acto, senón que interpretamos como unha emoción, un estado anímico, a resposta como unha de alguén, a resposta que a expresión. De feito, en Galicia é un pouco complicado ser autista e vivir en Galicia, porque non só temos sentido de humor, temos unha cousa que se chama retranca. É dicir, nosos pais son uns magos dicíndonos que ben está estudiando hoxe. Entonces, a acotación do narrador aí diría, tu nai está te dicindo que te poñas a estudiar ya. Vale? Entonces, pode parecer que non hai empatía nunha persoa de espectro autista porque de entrada ao millor non encaixaría esa resposta, que é moi simple e a maioría acaban aprendendo, pero que non a encaixaría ou que non a interpretaría. En cambio, é capaz de ver o conflito de Palestina e Israel na televisión en milésimas de segundo e dicir isto é unha injusticia social como un pino. E ter un valor de xusticia social que te leve a ser activista, proactivo, defensor de iso. Non? É como alguén cae ao seu lado e moitas veces son os primeiros que van en estás ben? Non? Pero a veces ler entre líneas, non? Que alguén non está ben ao meu lado é complicado. Non? Para empezar que a maioría de veces cando nos preguntan que tal, que respondemos? Bien, gracias. Vale. Sí, respondida, Pablo? Sí? Bien. Cando teñen emocións con maior intensidade. Mirade, eso é ciencia pura, porque cando pensamos que as emocións están aquí, que ou non, e non, que sepáis que non, están aquí. Donde levamos as collejas. Están aí. No mismo sitio, na amígdala, é onde se xestionan as emocións, no mismo sitio onde temos os receptores, vale? Igual que eles teñen uns receptores sensoriales moi sensibles, así de sensibles teñen as emocións, vale? Co cal suelen ser moi intensos na forma en que perciben. É casi común a todas as neurodiversencias, pero no espectro autista dase con moita máis intensidade. E despois o masking. Sabedes o que é o masking? Non? Vale. É o enmascaramiento social. A maioría de autistas teñen conductas que intentan reprimir. É certo que están enfadaditos, en general, enfadaditas, porque tamén todas as intervencións e teorías que hubo alrededor do espectro do autismo basáronse, igual que no TDAH ou igual que na dislexia, en reducir eses síntomas. ¿No? Entonces, se alguén con autismo ten o que se chaman estereotipias, que son movimentos de regulación, é dicir, alguén con TEA pode estar facendo isto solo por regularse, vale? Unha maneira de regularse sensorialmente, e o seu terapeuta hai moitos anos decíalle, non hagas eso, vamos a hacer outra cosa, vale? O mírame los ojos. Cando eles teñen moitísima dificultad en poder manter a mirada ocular, porque é unha maneira de fijarse no detalle moi incómoda para a gran maioría deles. Ou regular ben esa mirada. Entonces,
Como se tuveron que adaptar a vivir a esta sociedade que moitas veces non entendían, o que fan é poñerse unha máscara. En realidade todos temos esa máscara social, non nos comportamos igual fora que na nosa casa, se uno. Vale? Só que eles teñen que facer con moita máis intensidade para reprimir moitísimas máis conductas que non son adaptativas ou socialmente aceptadas. Vale? Como falarche do seu interés profundo sobre Dragon Ball e os Pokémon. Co cal, tamén, están enmascarando sempre. Como credes que alguén queda despois de enmascarar todo o día? Exausto, agotado. É o que se coñece como burnout. Sí, hasta aquí ben? Vale, mirade. Non soy antisocial, soy selectivamente social, que era un pouco do que falábamos antes, no? O autismo non é un mundo aparte, outra maneira de procesar a realidade, máis directa, máis sensorial e máis honesta, é verdad? Aí temos a Greta, que ademais trouxena, xa sei que é moi famosa, pero trouxena porque é como que a veces na comunidade xoven está generando un pouco de animadversión, principalmente por ser rarita ou por estar aí moi a cañón co cambio climático. E que sepades que para min, bueno, é un reflexo de coraxe, coherencia, sentido común elevado á enésima potencia e que se debería escoitar a xente así máis veces e que por encima facelo tan chiquitina é algo que me parece asombroso. Vamos a ver un desafío, vale, de como se procesa. Pablo, igual sí que te necesito, ¿eh? Pablo, no, José. Vale. Ah, vale. Atopado. Sí. Sí. It looks like it might be a little wet outside today. It's been raining, so hopefully you've all been staying dry. What I would like for you each to do is to grab out your book. We're going to turn to page 45, go to section 2, where we left off yesterday. We'll be working on equations. You can partner up if you'd like, or you can simply... Que tal o vosso cerebro? Erades capaces de escoitar a voz del se non estuvera subtitulada, aparte de estar en inglés? Era complicado, verdad? Pois a maioría de veces unha persoa autista procesa así na aula, desta forma. Especialmente cando hai unha sobrecarga cognitiva ou unha sobrecarga sensorial, é un dos vídeos máis gráficos de como poden escoitar e procesar a información. Mirade, trouxen un músico de español que non por coñecido, sino porque me gustou a súa historia. Resulta que foi diagnosticado de TEA aos 60 anos. E é unha realidade que vos quería traer. Xa non, iba a traervos outra realidade, que as mulleres autistas, as chicas autistas, son menos diagnosticadas que os chicos. Sabedes por qué? Porque, primeiro, os estudios científicos estaban basados no TEA chico. Entonces, todas as ferramentas que temos de valoración están basadas en mentes masculinas. E as mentes femeninas son distintas en como procesamos a información e en como manexamos o contexto social. Somos diferentes nese aspecto. Entonces, elas pasan desapercibidas totalmente. Son unhas magas en facer masking e a maioría delas acaban sin diagnóstico ou de adultas diagnosticadas de algo que non é, como a esquizofrenia ou trastornos da personalidade. Pero tamén me apetecía traervos moito esta parte e todo non me daba tempo, que é a de que, así como vades a ver que hai moita xente da vosa idade e máis chiquitines diagnosticados de TDAH, de dislexia e trastorno do espectro autista, agora hai de saber
a adultos diagnosticados, vale? E iso ten que ver con que as neurodiverxencias teñen unha carga heredable dun 87-86%. Estamos falando dunha carga heredable brutal, vale? En outras patoloxías ou enfermidades falamos dun 1, dun 2, dun 3, pero cando falamos dun porcentaje tan alto, é dicir, se eu conozo a un adolescente, a un chaval, a unha chica que ten TDAH ou que ten espectro autista, é moi probable que gran parte da súa familia comparta rasgos e comparta características e forma de identidade, vale? Entonces, ahora os equipos diagnósticos estamos vendo a estes papás que nos din, Carla, todo isto que me has dicho, yo lo tengo. Vale? E son estes adultos que se están diagnosticando. Por outra parte, tamén se evolucionou na forma médica de facelo, vale? Porque os médicos especializados en estas áreas eran infantojuveniles, é dicir, dedicados á pediatría. E agora xa hai médicos adultos, de adultos, que empezan a diagnosticar en persoas maiores. É moi importante isto. Que pensades que pensou este home cando aos 60 anos lle dixeron eres autista? Este que vos falei antes da gotera, aos 50. Entonces, van a ser xente que tuveron un bagaxe de sufrimento emocional bastante potente, a maioría deles diagnosticados de algo emocional, como un trastorno ansioso depresivo ou un trastorno da personalidade, cando a súa esencia non era ningunha desas. A súa esencia que era autista non se comprendía, non sabía por que lle pasaban as cousas, cando non sabemos por que nos pasa algo que nos sucede. Totalmente, que nos desesperanzamos, non buscamos alternativas, non buscamos solucións, vale? Entonces, bueno, es genial esa frase que con 60 di, ¿no? Lo que me ocurre no es un trastorno en sí, sino una forma distinta de procesar el mundo. ¿Qué pensades que afecta especialmente a unha persoa de espectro autista convivindo entre el resto de los mortales? ¿Qué crees que máis lle pode afectar? É fácil, encaixar socialmente. É a preocupación principal de todos, pero das persoas que son tan diferentes e que intentan encaixar sempre, é complicado, porque é como un reto continuo cando os demais non os entenden, non? Vale, vamos alá, ca dislexia. Esta é a miña neurodiverxencia, vale? Son disléxica sin diagnóstico, como moitos. Non teño diagnóstico porque en cuarto de ESO unha profesora maravillosa dixolle a meus pais esta rapaza fala moi ben, pero escribe moi mal. Ten moitas faltas de ortografía, cómese letras. E iba en cuarto de ESO. Pasaronme as probas no departamento de orientación e a que non sabedes que paseinas todas por goleada. Non tive unha sola falta de ortografía en todas as probas. Sabedes por que pasa eso? Porque o cerebro ten a gran capacidade de compensar e de esforzarse nun momento dado. Igual que un TDAH, cando lle poñen un reto, di, venga, voume esforzar que isto hoxe vou estar atento. Ou a un TDA lle din, hoxe non podes ter stimming, nin tes estereotipias, nin hipersensibilidades, e di, vale, pois vou facer masking. Así fixen eu nas probas de dislexia. Dixen, hoxe, vou revisar todo, maravilloso. Entón, algunha tiven, seguro, eu non me acordo xa. Vale? Quedeime sin diagnóstico. E cando cheguei á facultade, recordo que un dos profesores que tiña me preguntou nunha revisión dun examen se tiña dislexia. E dixenlle, a min xa me parecía que sí. Co tempo aprendín que deime ese diagnóstico porque moi pronto e sin querer empeceime a dedicar ás neurodiverxencias e a valorar a primeira de todas a dislexia. Entonces había xa todas as probas, maneiras de por haber, teño un montón de estrategias de compensación, pero é certo que con malas pasadas. De sorte, se non se me escapa ningunha falta de ortografía por aí pola presentación, vale? No, ahora xa sabedes que non vos podes ter en conta. Mirade, que pensades que é a dislexia sin ler moita diapo? Dificultad en que? En escribir, leer, moi ben, porque sí. Estou tamén moi en contra do seu concepto, porque o termo dislexia gústame, non teño nada en contra, vale? Pero
Resulta que nos manuales médicos, fijadevos, chamanlle trastorno del aprendizaje de la lectura y la escritura. Concretamente, a dislexia solo da lectura, co cal non estou de acordo. Volven a poñerlle a palabra trastorno e por encima do aprendizaje. Pero resulta que para valorar a dislexia o primeiro que se fai é analizar o CI desa persona, a cociña que vos decía antes, vale? E a dun disléxico ten que estar na media ou por encima da media. É dicir, que non pode ser burrico e ter dislexia. Para que nos entendamos. Vale? Entón, como pode ser un trastorno do aprendizaxe? Si ou non? Puxéronlle así porque é certo que a lectura e a escritura é un dos principales vehículos da aprendizaxe. Estades de acordo comigo? Non debería de ser. Non debería de ser. Ojo, profes, non debería de ser. Porque o cerebro humano, como máis aprende, é experimentando, vivindo, tocando, sentindo, si ou non? E en movimento. E téñenos sentados na clase moito tempo, eu hoxe incluída, non quería, pero... Co cal, a dislexia, en realidade, sí, vale, é unha dificultade para ler, moitos tamén temos dificultade para escribir, pero en realidade é un problema na codificación e decodificación dos códigos inventados pola mente humana, que a maioría de veces son absurdos, moi absurdos, vale? E os profes sempre me din, como que absurdos? Non estes profes, aquí en informática non me din eso. Pero cando me toca que ir á consellería, tocanme por moitos profes de lengua ou de latín, dime, no, como vai ser eso? Non é que se deriva así, é porque deriva esa nomenclatura do latín. E digo, me pode derivar do que queira. Temos za, zo, zu con C e ci con Z. É que aquí cun O no medio que non sei por qué. Vamos, cando xa nos poñemos con H, que é unha letra muda, unha letra muda, temos unha letra muda. En que momento ese código está feito con inteligencia que me digan a min? Mirade, de feito, hai un estudio xenético moi chulo, bueno, un estudio de investigación moi bonito, que ademais publicou Luz Rello, que vos la vou enseñar agora na súa páxina, que di que se fixéramos un estudio de valoración de dislexia en Inglaterra e aquí, habría máis disléxicos en Inglaterra que aquí. Por que creedes que eso sucedería? Exacto. O inglés é unha lingua opaca, que non se escribe exactamente igual que se pronuncia. Védelo. O español non é tanto así, é unha lingua transparente, vale? Ou polo menos máis transparente que o inglés. Entonces, a formulación da codificación fai que as persoas que teñen un trastorno do neurodesenvolvemento, dislexia, teñan máis dificultade para gestionarse ante códigos como o inglés. Isto non quere dicir que haxa máis disléxicos ou menos disléxicos, sino que segundo o código que nos poñan somos máis ou menos operativos. E según as normas que teña ese código podemos codificalo mellor ou peor. De feito, aquí tedes un montón de códigos aí ao redor que non son ler e escribir, pero que aos disléxicos suelen nos costar. Se a mí me decides, Carla, mes 5, eu fago enero, febrero, marzo, maio, teño que contalos para saber por qué. Que non sei por que teñen esa manía de poñer un doble código, se xa é maio, por que 5? No reloj tamén pasa, eu sei máis horas, vale? Costoume moito. Pero se me dis, Carla, son as 2:10, dentro de 45 minutos, vémonos, eu digo, che, vale... E teño que pensalo. E ainda por encima, non só con eso, non só temos un reloj de agulla, sino que a maior temos un digital, é dicir, é que as 6 poden ser as 18. E non vos lo perdades que xa se me poñen un número con un número reloj con números romanos. Entonces, ten que ver moito cos códigos. Hai unha cousa que cando empecé a vivir en parella, o meu home preguntoume, Carla, por que tes sempre tantas monedas na carteira? As tarjetas son maravillosas. Sabedes por que teño tantas monedas na carteira? Sí. Si eu vou ao súper, teño un billete de 50 euros, pero a compra costou 27,50 e teño un billete de 20 e todo o resto monedas, con que queredes que billete pago? Co de 50, sin duda. Así acabo con un montón de monedas na carteira. Se eu estou na miña casa sei contar billetes, vale, monedas, perfectamente, pero ali na caixa...
Vale, son cousas que nos pasan, que lles poden pasar a todos e que vos poden pasar a todos, porque o cerebro é así e non todos os códigos entran igual de ben, vale? Efectivamente, para poder ter ou ser disléxico, autista ou TDAH, hai que sumar todos os síntomas xuntos, vale? Ou todas esas características de identidade xuntas para acabar tendo, bueno, pois ese perfil de identidade. Por eso quedadevos con que as identidades neurodivergentes un pouquiño témolas todos. Sabíades eso da dislexia aos códigos? Más ou menos. Vale, mirade. Non leo mal, leo distinto. El cerebro das persoas disléxicas procesa información espacialmente, encontrando conexiones únicas. É certo, temos un cerebro visoespacial bastante potente, aunque poidamos decir palabras do revés. Visualmente facémolo moi ben. Pablo, veña, este reto é para ti. Venga, va. Bueno, aí tedes a Tom Holland, que ademais trouxeno porque, como por encima antes vos falei dos superpoderes de Spiderman, el ten un superpoder doble, vale? Quero que me leas esta... Creo que o que vas xa o vin antes, cando estaba dándolle voltas á presentación. Ah, vale. Si queres falar, Home, claro, pois fai o paripé. Para que quede bonito. Quero que leas esta frase tal cual como está. ¿Sí? Tal cual como está. Hombre, claro. vale. Dale. La fruta al Sí. al conocimiento y imaginación. Todos ponen a un de manera diferente. Isto é o que nos pasa aos disléxicos todos os días ao ler. El ten que facer un esforzo para ler así, e nós temos que facer un esforzo para lelo ben, vale? En realidade, non é ópticamente como se bailaran as letras de todo, pero sí que sentimos inestabilidade ao estar lendo e codificando, especialmente ao principio, vale? Cando estamos no reto da aprendizaxe. A ver se son capaz de pinchar onde era. No? No? Bueno, era un vídeo, pero era un pouco o que acaba de facer Pablo, vale? Era un vídeo no que se ven letras, por encima estaba en inglés, bailando continuamente, pero en realidad é esa sensación, vale, a que temos. É como estar codificando por encima do codificado. Mirade, esta é Luz Rello, é española, unha das mulleres investigadoras máis novas, agora xa non imos tan novas, ningunha das dúas, pero ela é fundadora dunha plataforma que se chama Chan Dislexia. Por certo, estes días acaba de publicar un reel onde a Chan Detective Dislexia, que é unha plataforma que hai para os coles e para centros de intervención, é gratuita para todo España. É unha tía que investigou un montón sobre dislexia, fixo unha plataforma moi chula que impactou a nivel mundial, de feito é unha maga, ten dislexia, que fixera algo así e que o regalara para todos e para todas, paréceme magnífico. E que os coles ademais teñan acceso a eso, cando sigue sendo nos coles a lectura e a escritura un dos principales vehículos. O importante da dislexia é que pode parecer... Mirade, pasalle xusto o contrario que o autismo, non? O autismo cando dice como que parece moi grave e a dislexia cando dice que parece leve. E en cambio, o impacto que ten sí que é bastante potente, porque ler e escribir é base de todo o que aprendemos no sistema educativo como temos. Entonces, como creedes que impacta neses nenos e nenas? Sobre todo cando son nenos e nenas, de maiores xa non tanto. Que crees que pensan deles? Que son que? Como? Inútiles, tontos e tontas. Vale? Eu cando me dixo a profesora aquela de galego, igual ten dislexia, eu dixenlle, amigo, isto é un alivio, Isto son eu cando alguén me di como se chama. Entonces, imaginadevos que estou na consulta e estou ca doutora Lorena Gómez Guerrero, que se ríe sempre de min, é psiquiatra, que eso é unha parte guai, é dicir, unha pedagoga que traballe mano a mano con un médico, eso é magia, porque antes os médicos traballaban por un lado, os psicólogos por outro, os pedagogos por outro, e deso estou moi orgullosa.
E sempre se rí, porque lle dixo todos os nomes ao revés. E como ese día teñamos un Mateo, un Mario e un Marcos, ya le he liado. Teño que poñerlle consignas a todos, pero poño consignas cariñosas. Porque me olvido moi fácil dos nombres. A parte fíxeno en vivo e en directo, porque lle chaman Pablo a José, hai nada. Mirade, que decirlle a alguén neurodiverxente? Ahora que xa sabe, que non decirlle? Ahora que xa sabedes o que son as neurodiverxencias, vale? Se alguén vos di, ou tedes alguén ao lado, ou escoitades alguén, ou incluso en redes sociales, e vedes que alguén publica, hai cousas que nunca se lle debe decir a un neurodiverxente. E por qué? Porque estamos en unha época moi sensible, onde parece que todo o mundo é neurodiverxente. Sí ou non? Sí. De feito, a pregunta máis habitual nas conferencias e nas charlas é: Carla, por que agora hai tantos? Vale, podedesmo facer. Anda, pois non se te nota. Cando alguén lle diga, "Es autista?", pois non se te nota. Ya, te jode, alguna de masking. Non se debe decir eso, vale? Eso non pasa, nos pasa a todos. É outra cousa moi común. De feito, seguro que vos pasou estando aquí. Ai, eso que está contando, pásame. Ai, eso que está contando, pásame. Algúns podedes estar dentro das neurodiverxencias, pero son síntomas que temos todos, vale? Hai que xuntar moitos para ter unha etiqueta completa, sí? Está de moda ter autismo, está de moda ter TDAH, está de moda ter dislexia, porque ahora todos teñen. Entonces, claro, está de moda, porque así os profes teñemos que facer medidas metodológicas, como darvos 10 minutos máis para facer un examen, poñemos exámenes máis cortiños, está de moda. Yo hago lo mismo, ¿eh? Eso que te pasa, yo hago igual. ¿Cómo crees que les senta todo esto? Mal, sí o no. Vamos a ver cómo responderles, ¿vale? Mirad, gracias por contármelo. Solo con eso chega, ¿eh? Tampouco fai falta que dedes un discurso sobre neurodiverxencias, ¿vale? Pero gracias por contalo, non o sabía. Está ben, que alguén che conte confía en ti sempre mola. De feito, que sepades unha cousa, cando facemos unha devolución diagnóstica, especialmente do espectro autista, que creedes que lle decimos aos rapaces? Que o conten abertamente e que estén a gusto ca súa identidade e que as poñan porque non teñen nada de que avergonzarse, ou que esperen e que non lla conten a todo o mundo? Que creedes que é a nosa resposta como terapeutas? Somos moitos, ademais, eh? Cal creedes? Sí, normalmente eso, pero nin así tampouco. Eso sí que o decimos, pero non. Sabedes que decimos? Que non o digan. Que non o digan hasta que estén seguros e que lle digan solo a aquelas persoas que les consideren que as van a comprender. Porque a maioría van a ter prejuicios. E cando hai prejuicios expóñense a unha crítica social e a unha invalidación continua. E luchar contra eso doe moito. Imagínate que con 50 anos descubres que estás dentro do espectro autista, que te estuveron medicando por ansiedade e por depresión durante máis de 20 anos, que recibes o diagnóstico de autismo porque o eres, e alguén che di, non se che nota, eso agora está de moda. ¿No? Ou que o contas e a persoa que está ao lado non o comprende. Porque comprender, vale, pode ser, vale, pero entender de verdade introspectivamente é complicado. Entonces, a maioría de veces decímosles que o fagan en ambientes seguros, que se protexan a eles mesmos. Porque a sociedade, aunque estamos cambiando, todavía non está preparada. Outra é, si hai algo que yo pueda hacer, en algún momento dime. Esa sería unha resposta genial. A calquera deles, eh? Bueno, pues non lo sabía, pero si hai algo que yo pueda hacer por ti, ou si hai algo que eu pueda facer por ti, aquí estou, si considerades que é unha persona cercana a vos, vale? Ou si hai algo que faga que che molesta, dime. Me identifico en esta cosa, tú crees que é outra conversación que pode pasar, vale? Sí que podedes decir, a min eso pásame, pero desde unha forma respetuosa, decir, eso tamén me pasa, ou pásame isto tamén. Crees que eu tamén podría ser? Si tedes a dúda, vale? Eles vamos a guiar nesto, porque xa teñen a experiencia feita, vale? Vale, así que, como conclusiones, as neurodiverxencias non era algo que se arregle, vale? É algo que se comprende. Non é un error do sistema, é un sistema operativo distinto.
Os cerebros son distintos e brillan con distinta intensidade e esa forma de velo e de entendelo mola porque ademais debemos de ser así. La dislexia non é falta de inteligencia, no? Sino outra maneira de ler o mundo. Mentras outros ven o cuadro completo, o meu yo autista ou o meu eu autista ve todas as pinceladas. Eso vou enseñar agora. Non é unha distracción, é a atención expandida. Esta encántame, porque é tal cual a miña. Todos pensamos diferente e eso sí que é increíble. Pero é certo que a pesar de que vos falei das partes positivas que tiñan as neurodiversencias, vale? Non esquezades que sí que teñen un impacto, vale, na vida das persoas, de que nos rodea. É dicir, non son superpoderes, vale, pero tampouco son traxedias. Entón, debense comprenderse ca igualdad e ca comprensión e co respeto, pero sabendo que eles teñen hándicaps, vale, que outros non temos. De feito, non quero acabar en agridulce, porque non, pero que sepades que a saúde mental, hoxe falase moito dela, está en riesgo moitas veces, e das etiquetas en general. Outra cousa que non vos dixen é que estou en contra das etiquetas, de sempre. Era pedagoga escéptica a medicación, hoxe traballo con unha doutora regulándoa, e en contra das etiquetas. Na universidade, aquí en Santiago de Compostela, hai unha unidade que se chama o CEPIO, que é a encargada de generar medidas metodológicas e organización para as persoas con TDAH, dislexia, discapacidade, autismo. E a persoa que a dirige dixenlle esta das etiquetas e dime Carla, gracias a que as poñedes, esas persoas chegan á universidade e non temos unha fuga de cerebros. Porque antes eran considerados os que non valían para estudiar, os vagos, os que non podían ser responsables a hora de facer X traballos, non? E hoxe sabemos que eso non é así. Entón, sí que é certo que cando se pon unha etiqueta debe de ser funcional. É dicir, debe nos servir para podernos dar apoios, guía e, sobre todo, comprensión propia e comprensión do que nos rodea. Vale? Cando unha etiqueta se dá por dar sin facer nada máis como impacto, entón é unha etiqueta mal posta. Vale? Pero o resto de etiquetas que nos axudan a comprendernos a nos mismos e que teñen unha identidade real e científica, vale? Deben de ser sempre un alivio e unha comprensión interna. Onde está Wally? Venga, va, que podedes, é fácil, 1, 2, 3, 4, 5, va. ¿Qué? ¿Lo viste? ¿No se ve bien? Ah, yo lo veo, que lo sepáis. Hai moita xente. Mirade, vendo a Wally non, pero unha persoa dentro do espectro autista podría facer isto visualmente. É dicir, esa percepción nos detalles, vale? É moi potente. E mentras nós estamos vendo un todo a la vez, eles ven unha cousa moi concreta. Vale, estaba aquí Wally, vale? Para que sepades. É certo que desde aí non o vedes ben, Vale. Pero non era tanto un reto como para tal, sino para enseñarlos vos como perciben visualmente. E isto é como cando lles enseñas algo nunha clase ou van a por algo e te din, non, eu só vin as zapatillas e non miro todo o resto. Vale, hai unha cousa que vos quero pedir, que xa acabamos por nunha hora, que maravillosa hoy, que vos quero pedir, e é que hai algo que está de moda entre a comunidade xoven en general, vale? Pero entre a comunidade xoven especialmente. É utilizar a palabra autista como insulto. En plan, a veces de bo rollo, porque é certo que vivimos nunha comunidade que nos gusta moito picarnos e chincharnos, ¿no? A min gustame esa parte, vale? De feito, sigo sendo así, de adulta xa. Pero é certo que moitas veces utilízase de forma peyorativa. En plan, es que es autista. Aunque non sepamos se é autista ou non é autista. Estás utilizando así peyorativos, sodes conscientes, non? Como a min. A ver, eu móvome entre vos todos os días. E lo sé. Entonces, por fin, a partir de hoxe, non a utilicedes así. Vale? Aunque sea de bo rollo. E aunque sea co vosso colega que sabedes que é moi probable que non vos diga que non é, pero ao mellor hai alguén que está ao lado que se vai a sentir ofendido desa forma ou con esa etiqueta. E antes decíamos, aunque non quería acabar agridulce nesa parte de salud mental, pois que sepades que hoxe é unha tarde así regular para min, porque este finde ingresan a un chico que ten autismo
e iban a ingresar na unidade por pasalo fatal con comentarios deste estilo. E porque ademais ten temblores e eso fai que pois, a veces se burlen moito del, ¿no? Eso pasou esta semana, pero a semana pasada pasounos un ingreso de alguén de 20 e estános pasando demasiado. E sí que vos quero contar esa parte porque necesito conciencia social. Eu sei que aquí a vou a ter, porque xa levo aquí 3 anos moi acollidiña e a vou a ter. Pero sí que é importante que nos respetemos desa maneira, vale? E que aprendemos que, bueno, pois sí, pensamos diferente, pero que ten unha explicación. Non son conductas para amolarnos ou para non encaixar ou, vale, por facelo de outra maneira que non é a que nós esperábamos.